Moi boa tarde, saúdos, benvidos a nova edición de Latexos Abiron Mellos. Tiñamos que haber empezado fai tres cuartos de hora, pero problemas técnicos irresolubles que afortunadamente o fenómeno que temos aí don Pablo de Cinegas e María conseguiron resolver a tempo. Pedimos disculpas ao nos invitado, onde que estábamos encantados falando de fútbol con él, pero xe é un programa tremendamente especial porque vamos a recibir aquí na nosa casa, na súa, a partir de agora, pois, unha persona que aquí teñamos moitísimas ganas de falar. Hoxe vamos falar menos da actualidade do Club Deportivo Lugo, inda que algo falaremos, e vamos a falar máis da carreira dun home dos que se poden considerar. A mí non me gusta a palabra lendas, non me gusta poñer a un futbolista, nin prácticamente a ninguén a característica de lenda, porque ao fin e ao cabo, pois, son xugadores, son profesionais. Si me gusta chamarles, pois, un pouco xente que deixou pegada, que foi importante nos equipos, pero eu creo que o término lenda, pois, quedasenos un pouco grande a calquera e en calquera profesión, non? Estamos falando dun home que vou resumir rapidamente a súa traxectoria. Comenzaba no Compos no ano 2002, pasaba logo a Alavés, logo Burgos, Écija. Primeira etapa no Lugo, temporada 2010, dous anos no Nástic, hasta 2012, logo volve o Lugo desde 2012 a 2022, cando o Lugo consigue o ascenso. Xugou máis de 400 partidos, casi 500 partidos en fútbol profesional, 335 deles no Clube Deportivo Lugo, dos 653 partidos que xugou no fútbol profesional, 601 partidos como titular e partidos completos, 530. En total, para que se fagan unha idea, estaba comentando con el antes, estábamos botándonos unhas risas, pasou 53.415 minutos xugando fútbol profesional, o cal quere decir que son 890 horas ou 32 días seguidos, 38 días, perdón, seguidos xugando. Si falamos de estadísticas, a ver, a faceta goleadora non era o del, porque marcou 12 goles en toda a súa carreira, tampouco era moi liante, porque só os pulsaron en 7 ocasións, 163 cartóns amarelos. A estadística, pensei se dicila ou non, pero vou a dicir, gañou 127 partidos e perdeu 209, tampouco o resto son empatados. É un home abonado a empate, é o noso oito eterno do Clube Deportivo Lugo. Estamos a falar, evidentemente, de don Fernando Sorrentelo. Fer, moi boas. Hola, moi boas. E con nós temos, evidentemente, o artífice de esta argallada, e o home que un pouco desde o primeiro momento dixo, hai que traer a Seo, hai que traer a Pita, hai que traer a todo o que poidamos arrimar por aí que nos podan contar, don Edgar Marentes. Moi boas, caballero. Moi boas. Bueno, 40 niños, como se leva de poñer o 4 diante? E como levas esa retirada? Bueno, creo que moi ben. Non deixa de ser unha cifra a edad. Bueno, eu creo que a retirada era necesaria, necesitaba a miña cabeza, e agora estou disfrutando moito da outra miña pasión que teño, e nada, encantado. Igual se ao retirarme non tuvera outra cousa que fazer, pues igual o pasaría peor ou botaría moito máis de menos, pero bueno, como estou moi involucrado ali no que teño montado, pues a verdad que estou disfrutando moito. Bueno, comenzabas no Compos no ano 2002, estaba salido as temporadas. Que consello lle darías a un rapaz que empezara agora no Compos, neste caso, ou no Lugo, ou en calquera equipo, que empezara a súa carreira? Bueno, consellos podo dar poucos, ademais, o fútbol prácticamente vale todo. Nenos que destacaban moito de pequenos non chegaron a grandes cousas, outros que parecía que non conseguiron unha carreira moi boa, entonces dar un consello que valga para todos, pois non sei. Eu que diría que se formen, que aprendan moito, que respeten, que sean honrados, ou que sei. Máis valores que, porque ao final, as condicións que ten cada un son innatas. Outras cousas podelas ir mellorando, pero hai cousas que son que naces con elas. Entonces, o que ten que, creo eu, formarse como persona, aprender si conceptos futbolísticos, hai cousas que se poden traballar e mellorar, pero bueno, creo que valores que creo que faltan agora na sociedade, pues creo que é importante que os collan e que os metan para dentro, porque bueno, creo que se botan algo en falta agora mesmo. Bueno, falando de juveniles e falando do Compos, temos outro lado do fio do telefone, un dos juveniles que comenzou esta temporada no Compos. Edgar, presenta tú o juvenil este que temos aí outro lado, non? Sí, está aí o noso amigo ao outro lado da liña, e nada, está por aí don Manolo Barreiro, a ver si nos bota aquí unha man tamén para domar a bestia. Moi boas, don Manu, que tal? Que tal, boas? Bueno, eu recordo unha das moitas conversas que tuven contigo,
E o primeiro que destacaxe, o que destacaba sempre, cando chegaras ao vestiario de Lugo, a toparte con xente como Xe ou como Pita, que no teu caso había sido unha bendición, non? O meu que hai que decir para quedar ben. Si non, cando chegue no vestuario, a ver que che fan, non? Pero, agora falando en serio, verdad que sí que... Ti nunca falaste en serio. Ter xente así nos vestuarios de fútbol profesional é raro, é moi raro. Bueno, por sorte eu cheguei a tempo para coñecelos. Bueno, neste caso a Fernando tamén temos relación personal fora do que é o tema do fútbol, así que bueno, pues mira, é un placer e un orgullo haber compartido o vestuario con ele, está claro. Bueno, pues cada un tirais por un lado distinto. Tú por o pádel, el por os cabalos, en afición sí que non concordáis, ¿no? Bueno, a ver, teño pasado moito tempo con ele ali, pero bueno, así que me ahora sei como se chama algún tipo de cabalo e todo eso, que sempre está ben sabelo. Pero bueno, ainda me debe unha barbacoa que regalei unha e ainda non estrenou, así que a ver si toma nota. Bueno, tratamos de molestarte pouco, Manu. Contanos simplemente un pouco como era este elemento que temos aquí no vestiario. Que supoñía Nando no vestiario do Lugo? Non digas cando bailaba esas cousas. Sí, sí, saca todo. Aquí, bueno, eso, ou xogamos todos ou pinchamos o balón. Ao final, Fernando é un pouco como é fora do campo. É un xogador atípico, unha persona normal e corriente, andar a pé, super humilde, traballador, sempre un número moi alto entrenando, a tope sempre, sempre foi un exemplo para todos. Bueno, en ese sentido creo que deixou un legado bastante grande no club, porque ainda hoxe a xente xoven que está, eu creo que os seus valores están intentando inculcar, falo de Castrín, por exemplo, que sempre se fijaba moito en él, tamén un tipo de andar pola casa, o sea que bueno, creo que ten que estar orgulloso do que fixo no Lugo. Hasta que punto, Manu, tamén aproveitamos para que non lo diga Nando, non? Xente como él, como Pita, como a ti, tiñeis un papel fundamental, sobre todo nas últimas permanencias dun equipo que tiña o presupuesto que tiña e o potencial de plantilla que tiña. Porque ese é un debate que moitas veces sacamos aquí encima da mesa, todos coincidíamos en que erais fundamentales, esa identidade do equipo era importantísima, non? Bueno, máis, evidentemente, votaron tantísimos anos, bueno, son todas, eu desde que cheguei eu, pois, bueno, que podían aportar eles, ou vídeo, ou eu, no seu momento, pois, esa tranquilidade, ao final, cando estás en situaciones complicadas, pois, é o que fai falta, non? Que sea un bo día a día de entrenamientos, que non baixe, non? Moralmente que o equipo non baixe, porque senón estás morto. En ese sentido, nos demos de a máxima normalidade posible. Bueno, a verdad que con esta xente ao lado é moi fácil, bueno, sobre todo traballar, un pouco darlle a esa xente un pouco que ten menos experiencia ou menos xuventud, ou máis xuventud, perdón, pues esa tranquilidade para o día a día que bueno, que esa situación se pode sacar adiante. Canto valía ese vestiario, non? Bueno, eu creo que o principal era non baixar o pistón, porque, bueno, estás unha situación mala, e sinda por encima, pois, os que leva aquí máis tempo, pois, baixan o nivel, ou se relaja un pouco, ou xa xoven casi que dan por perdido todo, pois, eso transmites. Entón, o que non podíamos facer nós, baixo ningún concepto, era baixar nos entrenos, protestar por tonterías ou malas caras por non xogar, había que entrenar a tope, podía estar máis contento ou máis triste ou máis enfadado ou que sea, pero o nivel había que darlo. Entonces, bueno, eu creo que foi un pouco a clave, que a xente que igual pensaba en baixar un pouco, apartarse ou que non lle apetecía moito, pois, bueno, intentar tirar deles, que co exemplo é que a mellor forma de atraelos. Pois, mano, non te leamos máis, moitísimas gracias por entendernos, xa sabes que tes pendiente unha cita, en vez de estar do outro lado do fío telefónico, queremos te ter aquí na mesa e chamar por teléfono, ou ter aquí tamén a Seo para que te vacile un pouco, pero moitísimas gracias, quédate tranquilo porque xa miramos nos de poñer de fecha o tema ese da barbacoa e xa nos acoplamos. Creo que estaba agotado o carbón.
No, xa encarguei o porco, Manolo, tranquilo. A guerra de Ucrania, estamos ya culpa a guerra de Ucrania ou algo, alguma cousa. Manu, unha aperta moi grande, moi, sobre todo moitísima sorte nese proxecto do Compos que estás encabezando e pocal, pois vos desexamos moitísimos éxitos. Unha aperta. Nah, moitas gracias. Chao, Manolo. Chao, Manolo, un abrazo. Amigo. Bueno, falábamos no Compos, comenzas nese equipo. Que bueno, recordas daquelas primeiras bueno, patadas? Bueno, corrijo un pouco. Bueno, empezaste máis atrás. Empecé no Villestro. No Villestro, correcto. Cando era Levín ou así, máis ou menos. E bueno, tardei en... Había anos que viñan a... Que me chamaran para ir xa a Compostela xa de infantil, creo, pero estaba contento aí no Villestro, e cos amigos, e estaba disfrutando moito, hasta que deches non fun pa Compostela. E así, a partir de aí, pero bueno, fun subindo, fun traballando, fun... O que te digo, pues aplicarme nos entrenos pues conseguín chegar hasta ao top en el equipo. Pasei por todas as categorías, pues cando era juvenil xa xogaba co filial, pues un pouco a situación do Compos era complicada. Era os anos de Caneda, había problemas de pago, era cada día había un problema, era complicado, pero bueno, o que había que facer era o traballo de cada un había que facer, entonces non. En ese sentido, sempre o dei todo, conseguín chegar ao primeiro equipo. Bueno, cando chegou ao primeiro equipo, hai unha situación complicada, que baixanse dúas categorías, unha por deportivamente e outra por impagos. Ao final, teste que buscar as habicholas fora, foi cando tuve que marchar dei. Bueno, temos xa outro, o segundo invitado, presento tú tamén, que estás aí moi calado, non dis nada, pero polo menos preséntanos. Estou disfrutando moito, como ten que ser. Pues nada, pero, dinos a quen debíamos ter por aí. Temos aquí outro amigo tamén, a ver si o temos xa disponible, don Carliños Pita. Anda usted por aí. Moi boa, don Carlos. Xa Luis, que? Aquí estamos, pelexándonos con este home. Tiñamos unha dúbida, fixemos unha porra, tiñamos unha dúbida. Quen mandaba máis no vestuario? No, tú ou Nando? Quen mandaba máis aí? Nada, él era o líder absoluto, vamos. Con diferencia. É como o mocho, non fala pero fíxase, non? Non, ni na casa. Estábamos recordando con Manu Barreiro o que significaba ese vestiario do Lugo, non? Sobre todo no caso de Bolos 2, que compartisteis pues, casi unha década, non? Eso é unha pena que agora mesmo pues, que se perdeu, que non exista, non? Ese vestiario que nos deu tantas permanencias con plantillas que eran bastante xustas, non? Pero esa forza de vestiario é fundamental, non, Carlos? Claro. Cando tens un vestiario unido en momentos de dificultade, é moi complicado sacar resultados ou conseguir objetivos. Creo que a clave de todos os anos que estivemos en segunda, tamén en segunda, pero sobre todo en segunda, que tanto é máis complicado competir, creo que a clave é onde vestiar. Normalmente todos os anos sempre estaban unidos, podía haber algún xogador que o apartado ou non metido nese grupo, pero nunca ocasionaba certos problemas que despois non eran para conseguir os resultados. Falábamos antes, fora de micro, da foto... Esa segunda foi eso. Dicía que falábamos antes de estábamos recordando así varias etapas, varios partidos, e eu creo que hai unha foto que é icónica no Clube Deportivo Lugo, non? A foto que vos estáis abrazando no centro do campo, ahora mismo non recordo quen ten no colo quen, creo que eres tú que ten no colo a Ferro, que ten levantado a... Claro, por eso. Estoy Colombo. Ben vacilou moi. Que recordos teis daquela foto? Porque fora pues, prácticamente ou portada ou foto destacada en todos os xornais o día siguiente, ¿no? En todos os medios digitais. Eu creo que é unha foto que resume un pouco o marchen da vosa amizade, desde logo, o que era aquela familia do Clube Deportivo Lugo, ¿no? Eu creo que foi o partido do Tenerife. Sí, penso que Tenerife, sí. Son puñaladas, se empeñan por el tal. Solo la foto real, era todo lo contrario. No, é o reflexo da liberación do sufrimento de ese ano. Non estábamos acostumados a ter que pelexar
normalmente nos salvábamos con dúas, tres, catro xornadas de marxe con final de liga. Ese foi, eu creo, o primeiro ano no que de verdade sufrimos. Vimos ou corrimos o risco de baixar de categoría, vimos o perigo de preto, creo que foi unha liberación, ¿no? Primeiro o noso resultado, despois saber o resultado definitivo do Rayo Majadahonda que nos daba salvación matemática. Uh-huh. Creo que o reflexo do sufrimento que tivemos esa temporada, a liberación de todos os sentimentos que saen nese momento. Ou outros partidos, creo que foi o do Mirandés, o do Mirandés que foi un milagro. Sobre todo Vallecas, que estaba aí Fernando chorando como un neno pequeno. Aí choramos todos. Aí choramos todos, ¿eh? Era con medo. Seguramente houbera fotos mellores que esa, pero ese tema pandemia e demais non se podía... Ajá. Ou non había esos documentos que se dixen que se podía vivir, sobre todo a xente tamén, no campo. Según a foto que di moito, non? A verdade que si, resumo un pouco o que vimos todo ano. Creo que ao final salen as emocións por todos lados, sufrimos moito, bueno, que mellor que abrazarse co que tira do carro. Bueno, aí nese momento sentimos un alivio grande, unha satisfacción enorme do conseguido. Bo, ao final, ven xa a mente moitas cousas de todo ano, do que sufriches, do que de traballo que custou conseguilo, mira, ao final... Encontras todo de frente, daste un abrazo, pois, o mínimo, pois, con unha persona que tirou do carro como él, pois, non sei, unha foto que resume todo unha temporada de sufrimento. Son cousas que non se din moito, pero eu creo que, tanto no vestuario como fora, tuvestes que ter conversacións espectaculares, non? Sobre todo nos momentos vos e nos momentos malos. Non? Esa comunión entre vos sempre foi positiva, sempre axuda a tirar do carro, non? Que decía. Bueno, eu creo que máis ou menos vemos as cousas parecidas, moito sentido común de facer as cousas, bueno, alguna vez, moitas veces non tiñamos nin que falalo. Calquer problema, pois, a solución víamosla igual, bueno, a nivel no campo, pois, tamén, bueno, temos moitas cousas en común nese sentido de ver as cousas con moito sentido común, de facelas ben, bueno, pois, nese sentido, pois, entendíamonos moi ben. Bueno, claro, non sei se queres decir algo máis o Capi, logo... El xe xo vai decir, xa non se estuvo dicindo algo que xe iba a comentar o día que tú te sentes aquí, que te poñas ante os miuras de todo eso, pero tú queres dicir algo, desvelar alguna cousa ou simplemente o te despedimos e te deixamos que vayas a cenar tranquilamente. Non hai nada que desvelar, pero os tíades son sagrados. Unhos máis que outros, non? O que pasas, os tíades aí quedan. Ahora tes medo porque sabes que che vai xogar diante, vai che ir a canilla, por eso non sacas nada. Aí estou esperando pa volta. Sí, o que pase é casi un, non sei como chamarlle, pero casi un atraco que estei xogando os dous en veteranos, non? Porque madre mía. Eu vexo de momento bastante sobraos, non? Bueno, sobrados non vamos ver. Pero casi, non. Don Carlos, moitísimas gracias por atendernos. Esperamos ter si ou no próximo programa ou cando estimes a ventre aquí sentado no sitio de SEO e que sea SEO que se poida meter un pouco contigo. Moitísimas gracias, un abrazo inmenso, amigo. Gracias a vos, un abrazo. Gracias, hasta luego. Bueno, estamos falando dos comenzos. Eu non sei se che queda un pouco a sensación, quizás no Nástic a túa explosión definitiva logo no Lugo te consolidas ou... Sí, no Nástic, bueno, era a miña primeira experiencia no fútbol profesional, algo que leva moito tempo buscando, que tuve en cerca un par de ocasións con algún playoff un pouco amargo. E bueno, ao final, con 27 anos, 26, chega unha oportunidade de dar o salto ao fútbol profesional en un... Estaba moi a gusto aquí, é verdade que me deu moita pena marchar, por un lado, porque ese ano aquí, no primeiro ano aquí en Lugo, disfrutei, creo que foi o ano que máis disfrutei xogando a fútbol nun campo. Marchei, pois, con moita rabia, porque sabía o que perdía, pero bueno, sabía tamén que era algo que levaba tempo buscando e tiña que dar ese
probalo polo menos, intentalo e a ver se valía para o fútbol profesional e bueno, chegou unha oportunidade non non pude rechazala. Algún momento na cabeza dun futbolista que dis podo vivir desto, podo facer desto a miña profesión, podo son real, dou realmente a talla para estar aquí, ou non, ou surxe definitivamente ou non te das conta dese bueno, dese clic na tua cabeza. Non, non creo que eu creo que o momento principal é cando marchas da casa. Eu no Compostela, pois hasta que chegou o primeiro equipo vivía como os pais, entonces era todo como sempre, claro. Non cambiaba nada. Entonces non tiñas que preocupar da comida, nin da roupa, bueno, pois un momento que marchas da casa e te vas a buscar a vida por aí, pois bueno, xa cambia todo e sabes que tens que buscar piso, que tens que facer a comida, que tens que cuidarte, que tens que alimentarte ben, que tens que lavar a roupa, pois bueno, ao final e con todo o que che pagan, pois tens que facer os cálculos dos gastos, do que aforras, pois bueno, ao final é aí cando un pouco cambia un pouco a miña perspectiva. E como é a tua chegada a Lugo? Como é o regreso a Lugo xa ao fútbol profesional, xa a segunda división? Supoño polo que estás contando que verías, vamos, feliz como unha perdida, non? A verdade que sí. Tiña ese ano, o segundo ano meu no Nasti, pois descendemos de categoría de segunda división e tiña a proposta de quedar ali tamén. Que tamén estaba moi a gusto, pero bueno, eu sabía que logo iba a fazer playoff, bueno, pues quería un pouco esperar, e tiña outras cousas de segunda tamén interesantes, pero bueno, esperei hasta o último momento que puden, a que conseguiran o ascenso e tiña a oportunidade de volver, pues bueno, máis encantado que nada, vamos. Mas como entrevistador, Edgar, como representante dunha das peñas que máis é o Club Deportivo Lugo, que máis vive intensamente o Club Deportivo Lugo, que supoñía neste caso seu? Que supoñía? Por que despertaba tanto cariño este home entre vos? Eu penso que tuvemos moita suerte de telos no Lugo, tanto a ti como a Carlos, como a Iri, que tamén a Iri quero muchísimo, doulle muitísima importancia tamén en todo isto, a Manolo tamén, quero decir, eu para min tuvemos moita suerte de ter esta xente con nós, de ter esta xente defendendo os nosos colores, porque se non fora por eles, eu estou seguro de que non serían 11 os anos que estaríamos en segunda división. O sea, eso sería igual un subir e baixar, non o sei, ou estar 2-3 anos igual aí pelexando por non baixar e acabar baixando, pero esta xente ten un valor e ten, quero decir, para nós son os referentes e van a ser para sempre, porque ao final pues, demostraron que o equipo loitador é humilde, é pequeno, é que vos é considerado, a min gustame tamén que nos chamen aldea, dame sinceramente dame igual, pois a aldea revelase, a aldea domina en segunda, sigue en segunda competindo, e isto é pois gracias todo a esta xente que tuvemos dentro, que estuvo deixando todo dentro, axudando os compañeiros, pois gracias a eles hai que darlle a importancia que teñen, pero sí, para nós, xa che digo, é especial, para min é moi especial telo xa aquí, eu teño moi boa relación xa con el tamén, pero bueno, é moi especial telo aquí e darlle importancia que se merece, porque gracias a él ten moita parte de culpa de que este equipo pues, estuvera tantos anos en segunda división competindo a un gran nivel e poder ver a tantos xogadores e tantos bons equipos pasar polo Anxo Carro. Eso quedará sempre na nosa retina. A mí, decía antes que non me gustaba moito falar de lendas ou falar de ídolos, sobre todo cando estamos falando dun deporte, calquer deporte ou calquera modalidade, pero que si podemos falar é do inmenso cariño que che tiña toda a xente de Lugo, do Club Deportivo Lugo. En algún momento chegaste a imaginar que puderas tocar tanto o corazón de tanta xente? Non, cando chego a un sitio non sabe o que vai deparar, se vai estar 6 meses, un ano ou 10. Non o pensei, pero bueno, a verdade que é super agradecido á cidade de Lugo, a todos os aficionados, aos que non son aficionados tamén. Recibí moito cariño que nunca poderei devolver e, bueno, a verdad que foi unha das mellores decisións que tomei na miña vida de vir para aquí por unha primeira vez. E ao mesmo tempo, claro, ese cariño, entre comillas, hai que devolver, de alguma maneira, no caso dos futbolistas, devolvedelo no campo, pues, entregándovos ao máximo, facendo o máximo que podáis e tal. Eso tamén vos responsabiliza máis, cando chega un momento que cando tú vías titulares, por exemplo, cando escribíamos na prensa esto solo lo salva un vestuario, esto solo Seo, solo Pita, solo Iri, son os únicos que van a salvar, chega un momento que eres capaz de asumir eso e decir, joder, pues teñen razón, teño que responsabilizar. ¿Responsabilízate en exceso ou non? Ou algo que asumes ben? No, asumo ben porque, bueno, xa o que máis me exijo a mí mismo son eu, entonces, pero sí, cando levas un certo tempo nun club
con tanto cariño da xente, pois ao final falo teu e responsabilizaste máis porque, bueno, sintes o teu, sintes que a xente sufra, bueno, pois ao final botalo todo polo lombo, pero bueno, xa che digo, esa presión pois tamén hai que saber convivir con ela. Cando inicio o partido, pois centrarte solo exclusivamente no que tens que facer no campo, do que te chamado o entrenador, do que sabes que che vai ben, olvidarte un pouco de todo da semana, de toda a xente, de todo o sufrimento, porque senón non rindes. E é fácil conseguir eso, o sea, a nivel de cabeza, no, fácil non pode ser. No, fácil non é, hai que ter a cabeza un pouco asentada, ter algo de tranquilidade xa de por sí, bueno, non todo o mundo é capaz. Bueno, chega un momento, en que momento tamén decides, porque no teu caso, a mí hai unha cosa que me chama moita atención, xa non digo que tuveras moitas ofertas de segunda, porque a idade é a que, pero estou seguro que equipos de primeira ref se estaban peleando por terte nas súas plantillas como mínimo, e algún de segunda seguro que tampouco. Como decides nese momento decir, bueno, cheguei hasta aquí e, señores, hai que dar ocho e me vou? Moito pelei eu con vos, eh? Sí, a verdad que nos dou algo de guerra para que seguiramos, pero bueno, eu creo que hai un momento que a cabeza di basta. Eu creo que físicamente sí que podría haber seguido, porque me encontraba ben, e bueno, sí que xa non son os 20 anos, ni os 25, que recuperabas en media hora, pero bueno, eu creo que un ano ou dous máis podía haber seguido xogando, en calquera categoría, en segunda, a primeira vez, creo que podía dar ainda o nivel, pero xa a cabeza, cando di basta, pues bueno, aí xa hai que facerlle caso, e apartar todo lado, e bueno, acabou unha etapa, e xa está, non? Non lle podo dar máis voltas. É certo que o meu último ano foi duro aquí no Lugo, porque xoguei casi nada, sufrín moito, non tendo os minutos que creo que merecía, e bueno, pasei no mal, e bueno, creo que cando acabou o ano e conseguimos salvarnos, pois a cabeza dixo, puf, hasta aquí, nunca máis. Pois bueno, son decisións que hai que tomar, nada que reprocharme. Tampouco ten que ser fácil ser, no teu caso, eu cando, alguna vez que me falaban que falas con xornalistas, con compañeros e tal, eu sempre te definía como un futbolista brutalmente sincero. É dicir, tú salías a unha roda de prensa e decías o que che daba a gana. O sea, non, moitas veces entre liñas, porque tes unha retranca espectacular, moitas veces decías entre liñas, todos recordamos o famoso non encaixe, que era o que era, non encaixou, non cadrou, non? Eu poucas veces me rin tanto nunha roda de prensa como ese día, aparte que nos quedamos todos sabendo perfectamente o que estabas dicindo, todos entendíamos a clave, todos tiñamos o chisme para desvelar aquilo, pero como se vive eso? Como se sale unha roda de prensa? Porque nun fútbol que é falso moitas cousas e tal, como se vivo de ser unha persoa que cada vez que falaba seu calaba o resto, non era? Bueno, eu creo que sendo un pouco eu mismo, sinceridade, naturalidade, creo que ahora todo está controlado, está dirigido, máis ou menos sabes o que te van preguntar, sabes o que tens que contestar, bueno, a min, se me decían algo, no, ao final non facía caso. O que me salía no momento que me preguntas, pois me dís, que tal o equipo? Pois son che sincero. Hoxe entreno mal, ou hoxe entreno ben, ou non estamos preparados para o domingo, que sei. Botas en falta moito eso, verdad? Son cousas que non tens por que engañar, non vas facer mal a ninguén, dis o que hai, e punto. Non. Eso digo que nos perdemos moito cando contigo, con Carlos e con Iri, además que perdemos a tres de golpe, tanto en eso, en humildade, en saber levar as situacións, en tratar ao aficionado, en tratar a xente, en poder falar de calquer tema, quero decir, eso eu valoro moito, e sempre tuvemos un vestuario, aparte de ser sano, un vestuario con personas dentro, que é o que valoramos moito máis por encima do futbolista, pois, ao nivel da persona, e creo que neso tuvemos un 10, bueno, cos que me estou referindo, pero bueno, que eso, que sí que resentimos moito a perda de dos catro a vez, o sea, dos tres a vez, foi moi duro, pero bueno, hai que repoñerse. Eu enlazaba un pouco tamén, pouco tempo despois de deixalo, facías unhas declaracións un pouco dicindo que como que o fútbol era un pouco falso, como que sí. E acordeime de Aguirre, do que estaba no Estrada do Mallorca, que nun momento dado dixera que a él non lle gustaba o fútbol, son tío que había sido internacional mexicano, que está adestrando e tal. E eu defendí a Aguirre no sentido de, a ver, non ten por que gustarche a túa profesión, se si vives ben e se si eres un profesional do que sea, e non che gusta. Entón, enlazaba un pouco, mezclei un pouco aquilo que dixera Aguirre co que decías tú. Pero un pouco que, por que non che gusta tanto este,
é o fútbol moderno ou é o fútbol en xeral de sempre? Eu creo que é un pouco máis o fútbol moderno, ¿no? Como bueno, está evolucionando, ¿no? Eu que me gusta que me gusta de neno de sempre é da línea blanca para dentro. O que está da línea claro, blanca para fora, a eso me refiero. Non me gusta nada. Claro. Nada. Vexo é que, bueno, pode, sin faltar respeto a nadie, pero bueno, vexo un mundo moi falso, con moitos intereses, que cando, sabedes que cando hai cartos por medio, pois todo o mundo se pelea, xa hai cousas por atrás, e bueno, non, eso cousas non, para mí non valen, entonces por eso non me gusta nin ser secretario técnico, nin director deportivo, nin representante, nin cousas relacionadas, porque... Eu non te vexo, verdad? As claro. cousas como son, non te vexo de secretario técnico, nin de representante, intentando vender yo unha moto a alguén, xa te digo que non. Pa todo hai que valer, eu, bueno, tiño claro que non me vía ningún puesto deses, bueno, pues, apartaste, nada máis, sin problema ningún. ¿Tás algún recordo en especial, bonito, varios, da túa carreira? ¿Quedaste con algún determinado ou digamos que faz un pouco un pack e te sí, ao final, sí, son moitos anos e ao final vives moitas cousas. Non me sabría quedar con un, pero bueno, se teño que destacar así algún por encima do resto, pues bueno, foron as permanencias estas agónicas que tuvemos, que bueno, que xa te digo, tanto a da foto esa que comentábamos, ou a de Vallecas, pues sentimos unha liberación enorme, como se tuéramos unha mochila de 50 kilos encima de que a quitas de golpe, bueno, quedas aliviado, pues bueno, son momentos únicos. E que xa é xusto que te iba a decir, que se vive máis intensamente? O sufrimento dunha permanencia, liberarte daquelo, ou o objetivo que persigues dun ascenso, nunha promoción, e o consigues ese estallido de felicidade? Eu sempre defendín que se disfrutaba máis precisamente con eso, cando estás sufrindo, cando realmente evitas o sufrimento, primeiro personal teu, sí, porque, ao fin e ao cabo, os deportistas sois personas, lógicamente, e logo o sufrimento de xa xente que está arriba, ¿no? Eu creo que é diferente, cando peleas por ganar algo, por ascender ou algo, pois, bueno, ese, non tes ese medo que te poda tenazar de, buf, se perdemos, baixamos, ou, bueno, pois, se perdes, pois, botas unha lágrima e quedas na mesma categoría, non é tan grave, pero baixar eu creo que é peor. Sí, sí. Cando ves o medo cerca e que o club o mellor, pois, dependa de que sigas na categoría ou que o presupuesto do ano que ven, pois, ou que traballe máis xente no club, pois, pois ao final responsabilizaste moito máis, pois, notase toda a presión que ten a xente do club tamén, porque, bueno, nestas permanencias, pois, recordo unha charla que nos dera a Cabo, Cabo Padre, pois, bueno, pois, emocionara moito, porque, bueno, claro, pois, ao mellor baixas, o club recorte, pois, afecta a eles tamén moito, entonces nós ao mellor encontrábamos outro equipo, pero eles que... Sí. Entonces, eu creo que é peor pelear por un descenso que por algo. E as dinámicas tamén, sí, ves en dinámica negativa, sí, os entrenamientos son máis complicados. Sí, velo todo máis complicado. Si estás peleando negro, por algo máis bonito, todo, eu creo que todo se leva un poquinho mellor, sí, porque, bueno, ao final, pues eso, si non salen unha semana, saldrá outra, sí, pero o tema é que acaba salindo, e cando non salen, é máis complicado. Sí, eu creo que pelear por un descenso, por unha perda de categoría, é moi complicado. Que máis xusto que estás dicindo, nos comentamos varias veces o ano pasado, cando se vía a espada de Damocles, cando se vía que o equipo iba a deriva, que iba a descender seguro e tal, eu recordaba, no seu momento, que quixera facer un reportaxe que ao final non conseguira facelo, o Club Deportivo Lugo, en segunda, tiña máis de 100 persoas traballando directamente, decir, entre futbolistas, corpotes, e moitos deles da propia cidade, da propia Lugo, adestradores que estaban na base e tal, que teñan un traballo de calidade na súa cidade. Eso no momento que pares o fútbol profesional, bórrase todo, non? Eso é duro, non? Sí, afecta a moita xente, non só a plantilla, entonces, pues, xa te digo, é moito peor ese medo que te... Pois non sabes levar, pois podes te atenazar e podes non rendir ben. Ese medo é complicado de levar e, bueno, por suerte saliu ben e, bueno, pois, todos contentos. Bueno, sigues ao Club Deportivo Lugo, evidentemente. Teñamos que vivir o descenso a pasada tempada. Como asimilaxe? Deuche un pouco unha sensación de que pena xusto agora... Como viviche un pouco? Porque tiñas, entre comidas, a ferida de haberte retirado, tiñala moi reciente, non? A pena foi grande, eu creo que para todos, pero bueno, xa como foi o ano, pois bueno, xa a partir de enero, pois xa se vía un pouco o equipo cos brazos caídos, eu, bueno, tiñas ali a maioría de veciños
e xa me comentaban que por moito que fixeran, pois que non lle daba. Non intentaban e había no prácticamente imposible. Os partidos que estaban ben non eran capaces de sacarlos adiante, bueno, ao final pois culleron unha dinámica super mala e ao final deixaronse ir un pouco e acabou como acabou. Entonces a pena foi enorme. Eles sufriron moito tamén, pero bueno, creo que a xente aficionada pois tamén levou un pau grande. Creo que falamos sempre, non? Sempre amenazamos, ven o lobo, ven o lobo, íbamos librando por un pasiño. A ver, tamén hai que ser realistas, ao mellor que o Lugo caera, non digo que fora lógico, pero que por suposto cae que a cidade de fútbol profesional era un soño, non? Ter un equipo en segunda división nunha cidade como Lugo. Sí, eu creo que por suposto que tiña, valorando un pouco todas as circunstancias que ten o clube, a historia e todo, pois o normal era que o Lugo todos os anos peleara por non descender. Xa non digo agónicamente como a esas, pero bueno, o normal non era salvarnos antes, igual con unha jornada ou dúas tranquilamente, sin pasar apuro nin sufrir. Eso mellor non era o normal. O normal sería que, por suposto, con todo, comparando cos outros equipos todos da categoría, pues, o normal era pelear por non descender. Hasta a última jornada, como foi. Sí, porque hai equipos que, bueno, igual fan un ano bon, se enganchan arriba, ou como Eibar, que gaña segunda B, engancha segunda, engancha primeira, pero é moi complicado que salga eso ben, quero decir, o final é pasiño a pasiño, e das o mellor un paso para atrás, e dar outro para diante é moi complicado outra vez. Entonces, é complicado, é un club pequeno, como este, un ano que faz un pouco as cousas regular, pois ao final penaliza. Como é o día despois, Como é o día despois de que sales diante de todo o mundo, señores, hasta aquí chegou o home? Que che pasa pola cabeza xa ese mismo día que te deitas e que dís mañá non teño que adestrar, xa podo aparcar as botas? Sí, a verdad que tamén sentín tranquilidade, moito descanso. A verdad que levaba como vivía eu, pois era duro, porque, bueno, era exigente comigo mismo, e exigíame tanto no campo como no entreno, como na casa, como en todo. Entonces, facer eso durante moitos anos, pois ao final tamén desgasta. Entonces, ao final descansas a cabeza dixo basta. Tomeino con moita tranquilidade, porque, bueno, xa che digo, tiña outra pasión que atender, e a verdad que o levei moi ben. Outra pasión, que evidentemente son os cabalos. Vámoslo decir, vamos falar de eso tamén. Como chegas ao mundo dos cabalos? Porque dicías que non había, falámoslo antes, que ninguén da tua familia, nin siquiera as túas fillas lle estiraba por eso. De repente, montas unha cuadra, montas aí algo bonito. Como chegas a eso? Sí, bueno, non che sabría decir, pero bueno, de pequeno, non sei. Gustáronme sempre. Xa había películas de vaqueros de John Wayne, que tamén lle gustaba a meu pai. Bueno, vía polos cabalos. Como non era compatible co fútbol, pois, bueno, non puden disfrutar, que a mí como gustaba montar era cabalo, pero non o poden facer. Non era compatible, estaba totalmente prohibido. Entonces, pois, bueno, agora xa os últimos anos xa me fun facendo idea, pois fun comprando alguna finca, facendo unhas cuadras, e, bueno, ao final vas crecendo pouco a pouco, dando pasos firmes pero seguros, e agora estou disfrutando moito, pois, montando a cabalo, non todos os días, pero casi. Xa, con todo un campeón en doma clásica, decías, non? Sí, bueno, tuve a suerte de comprar un potro e leválo a domar, como te dicía, a Carral. E, bueno, o jinete que o fixo, pois, encaprillouse un pouco con él e quixo concursar. E, ao final, pois, estuvo durante 3-4 anos concursando en doma clásica, bueno, foi, ao final, en 6 anos, na súa categoría, foi campeón gallego. Disposto a seguir, supoño, está che encantando, disfrútalo e disposto a seguir para diante. Sí, agora, pois, bueno, teño algunha yegua de cría, e, bueno, pois, esperar que salgan os potros novos, que xa hai algún, e, bueno, pois, intentar seleccionar o que un lle guste, e, bueno, pois, pouco a pouco, pois, non vou facer unha ganadería super grande, pero se é pequena, que sea boa. Bueno, vamos a cerrar un pouco falando da actualidade, falando do actual equipo. Tú eres, evidentemente, unha voz máis que autorizada, sigues o Club Deportivo Lugo, velo habitualmente. Estábamos falando antes, e temoslo dito con outra xente que pasou por aquí, e curiosamente a todos nos gusta como se fixeron as cousas este ano, desde o director deportivo hasta o adestrador hasta os futbolistas, non? É un pouco a temporada da ilusión, outra vez, que calificaríala así. Sí, eu creo que sí. Creo que se fixeron as cousas con sentido común, con lógica, pois trouxeron un director deportivo que conocía a categoría, xogadores da categoría, entonces eu creo que firmaron moi ben. Xogadores que compiten, que son honraos,
eu creo que meteron todo eso nun cótel. O entrenador tamén non o conozco, pero bueno, por referencias, pues, creo que tamén colabora nese sentido. Eu creo que, bueno, que é unha categoría difícil, non quer decir que van quedar primeiros e van ascender directos, pero creo que van a estar aí no pelotón ese que está aí no playoff. Creo que van a estar peleando por eso, porque bueno, é un equipo que se ve que ainda ao principio, que comentábamos antes, que non conseguiron resultados, pero bueno, era un equipo difícil de batir, que compiten e que non é un equipo fácil de meterle mano. Esa é a clave, ¿no? Porque vos as temporadas na permanencia era por eso, porque competías, porque vos agarrabais ao partido. Sí, sí. Estábamos falando de partidos que sacabais adiante, o de Deportivo aquí, por exemplo, con o Lex Jiménez 1-0, o do Mirandés perdendo no minuto 88. Esa é a clave de calquera equipo que xogue cas armas que tiñou Lugo en segunda división. Sí. ou ahora en segunda B, ¿no? O sea, está claro, ¿no? Eso é o mínimo que podes exigir a un equipo, que compita, que sea intenso, que gane duelos, e bueno, se é o mellor ao final, pois non che vale para ganar, pero bueno, eso ten que estar sempre, todos os partidos. Pode estar máis acertado no pase ou fallar que a portería vacía, pero a intensidade, competir, ganar duelos, todas esas cosas teñen que estar nos partidos. Entonces, pues, eu creo que neste equipo vence, ainda que non algún día pues, estén máis pesos ou non salen tamén as cousas, pero eu creo que se ven algo que se ve no Lugo de agora. Pois pues, non te molestamos máis, non sei se Edgar quere decir algo. Estuvo calado, pero non fala, pero fíxese tú. O tema de entrenador non aparques, porque eu creo que se metes esa intensidade aos chavales con ese bon falar, é verdade, que hai que todos os balones divididos... Eu entrenaría a acabar, agora non se pode. Pero bueno, moi ben, sí, señor. Decimos antes que o que nos gustaba de Munitis tamén, un pouco que falábamos de ti, non? Que é un tío que di as cousas como asinte... E que de momento non, a culpa é do árbitro, a culpa é de que non os pitaron un penalti, porque por exemplo foi labrado un penalti de libro e non dixo nada. Xa. E non dixo nada. É un home que o discurso está calando. Sí, ¿no? Eu creo importante, que chama as cousas polos seus nombres. Está mal, está mal. Se está ben, está ben. Non anda con rodeos, ni eu creo que é sincero, que é natural, e iso vale moito. Pois é, non te leamos máis. Agradecemos-te un montón que nos hayas deixado entrar na túa intimidade, que nos hayas falado como sempre faz, con honestidade que sempre te caracterizou, e darche as gracias por estar aquí. Non te vamos a ver nos campos, polo que dís, porque non vas a ser, non vas coller ningún cargo da línea blanca para fora, pero bueno, veremos-te nos hipódromos ou donde faga falta, e veremos-nos nos bares, non? Como se suele decir. Nada, gracias a vos pola invitación, a Edgar, a ti tamén, nada, encantado. Bueno, que me tendes aquí para cando necesitedes. Algo aí damos te fichar, que vamos a ter de comentarista en algún partido que facemos fora, o sea que xa quedas... Que non sean moitos, pero algún mire. Quedas anotado, e como mínimo, cando teñamos aquí sentado a Carlos, e cando teñamos sentado tamén o Pichichi, a Manu, pois tamén destras quedar un pouco lá. Sí, a Iri tamén quero traelo, así que non lle comentei nada, pero sí, a ver si, ainda que seña por eso, videochamada ou algo, tamén quero traelo, e así achuchámonos un pouco uns a outros. Dámonos cariño, moito. Recordamos ellos tempos. Pois moitísimas gracias e moitísimo éxito na vida en todo canto. Nada, gracias a vos.